corais dun dos compositores máis importantes e máis coñecidos en todo o mundo da música vocal, como é John Rutter. Neste caso é a Misa dos Nenos, dividida en 5 andamentos, é unha misa breve, isto significa que non ten un credo, e están os textos, como suele ser estándar, en latín. Que pasa? Que Rutter a maiores coloca un coro de voces brancas, que unha vez máis a escolanía da catedral, e o que fai este coro é aportar un texto en inglés para darlle todavía máis comprensión ao texto latino e, se cabe, todavía máis expresión. Pois nada, vamos a interpretar a Misa dos Nenos, de John Rutter, e agora, ao escenario, ademais da solista Marina Penas, vais engadir tamén Gabriel Alonso como barítono. Moitísimas grazas.
Amen.